Santo Agostinho de Pontedeumes soaron campás de boda, as do wedding pack, Cásate no Camiño, un salón nupcial que reuniu preto de medio cento de profesionais do sector cun fin solidario. Este salón é un punto de encontro pros profesionais do sector nupcial. Aquí poden crear sinerxias e conectar con parellas que pensan nun futuro enlace. Que é importante que teñan unha persoa que os saiba orientar, sobre todo saber que tipo de novedades hai no mercado en relación a anos anteriores e que os leve un pouquiño da man para que teñan un pouco a boda dos seus soños. Participaron máis de 40 firmas de moda e complementos, fotografía, decoración, todo o necesario para organizar unha boda a medida. Que agora xa cada un pode elegir a invitación que quere da forma que lle gusta, se personaliza, igual os fotos en lienzo, ahora incluso se fan os portaanillos grabados en láser, ese tipo de traballo facemos.